Benvidos a este espazo da Fundación TI que conta ca colaboración dos alumnos da nosa Escola de Imaxe Son. No tema principal desta semana falaremos de como afectan os recortes nos presupostos galegos para a provincia de Lugo. Outros asuntos da semana vémolos en titulares. Comezamos. O Iludes desaparece co obxectivo de acadar unha administración máis eficaz e eficiente. Parte dos seus traballadores reforzarán a cooperación cos concellos. O Centraz e a Granxa Galloso Castro pasarán a depender directamente da Deputación. Deu comezo a instalación de sinais nos concellos de Terras do Miño e os Ancares, nas vías de acceso e nos paraxes máis significativos. 70 mozos da provincia mellorarán a súa formación en empresas de Europa coas bolsas de Leonardo da Vinci. Son titulados universitarios e de FP nas profesións con máis futuro. Lourenza homenaxeou a Francisco Fernández del Riego no centenario do seu nacemento. Os actos terán continuidade ao longo deste ano. Adentrámonos nos adestramentos dos máis pequenos das escolas deportivas de Chantada para coñecer máis de preto o importante labor que realizan polo fomento do deporte local. Esta semana comezaron as visitas oficiais dos colexios ao Mil, unha oportunidade para gozar do arte contemporáneo de forma entretida con distintas actividades. E ao final do programa chegámonos ao mundo dos monicreques coa exposición Marionetas e contos do mundo de Pedro Lavado Paradinas. A sanidade é unha das partidas máis afectadas polos recortes dos orzamentos da Xunta para este 2013 na nosa provincia. A ampliación do Hospital da Costa un ano máis será imposible cun 5,43% menos no presuposto destinado. É a denuncia que fan distintos colectivos mariñáns agrupados baixo a plataforma Salvemos Hospital da Costa. Ademais, repasamos outros proxectos que quedarán estancados na provincia polos recortes do goberno autonómico. Con 2 millóns menos de presuposto a ampliación do Hospital da Costa parece un soño, co que estes barrancóns seguirán prestando o servizo de consulta. Levan 4 anos instalados. Levan prometéndonos unha ampliación do hospital, realmente que este hospital está se quedando pequeno, e levannos prometendo isto moito tempo, e nunca se consolidou esa ampliación tan maravillosa. Faise pequeno este hospital? En principio eu creo que sí, moi pequeno. E encima ainda lle quitando o presupuesto. Pero as pretensións dos veciños, traballadores e pacientes van máis alá da ampliación do centro. Denuncian que parte do presuposto acaba nas mans doutros hospitais privados. Como mínimo sobre 40 intervencións cirúrxicas nesos dous hospitales, que van derivados daqui. E sobre consultas, son 50 personas ao mes. Son moitos cartos que se van daqui. Co custo de desplazamento e estancia que iso supón para pacientes e familiares. Eu e meu sogro tivemos que operarnos un Lugo e iso ocasionou-nos un gasto desorbitado. Despois, ter que estar a señora ali, hotel. Este hospital xa está a 30 km de Ribadeo, pero é que se encima nos van a sacar o hospital este de aquí, vamos ter que ir a Lugo, está a 100 kilómetros. Ese recorte, que cae un 5,4% respecto ao 2012, cébase especialmente coa partida destinada aos traballadores, un 8% menos. Ano pasado, houve 13 ateses que traballaron, que chamaron e este ano só 7. E po ano, me imagino que ninguna. Pero o Hospital da Costa non é o único afectado polos recortes do goberno de Feijóo. Tamén o ULA, que segue sen servizo de hemodinámica e radioterapia. Son además discriminadores, porque a provincia de Lugo vai a seguir sendo no 2013 a única provincia que vai a ter carencia dos servicios de hemodinámica, de radioterapia e de medicina nuclear. As infraestructuras na provincia tamén sofren unha diminución considerable nos orzamentos autonómicos. É o caso do corredor de Lugo-Sarria-Monforte. As obras retrásanse 2 anos e o presuposto para este ano redúcese á metade. O Auditorio de Lugo tampouco se libra dos recortes. En 2014 o diñeiro previsto para a súa construción pasará de 9,5 millóns a 7,4. O Instituto Lucense de Desenvolvemento Económico e Social, INLUDES, quedou disolto oficialmente esta semana. Cúmprese así a folla de ruta trazada polo presidente da Deputación no discurso de investidura do seu segundo mandato. Unha
A administración máis eficaz e eficiente é o obxectivo desta decisión que se suma a outras, como a transferencia dos hospitais provinciais e a disolución da fundación. No seu último consello, o Instituto aprobou axudas por 300.000 euros para melloras no rural, un dos piares da economía lucense. É a última reunión do Consello do Inludes ca que se procedeu á disolución definitiva do Instituto. O obxectivo é claro. Agilizar a administración, de buscar unha administración máis útil, máis cercana, pero a vez con menos coste, porque evidentemente o Instituto Lucense, o Inludes fixo un gran labor, fixo un gran traballo durante moitos anos, gestionáronse moitos fondos, sobre todo fondos europeos desde o propio Instituto, e creo que este labor ahora mismo se asumeu por parte da Deputación, que se trata en momentos de dificultade buscar a máxima rentabilidade con menor esforzo inversor. Pero a desaparición do Inludes non é algo illado, responde a unha política de racionalización da administración iniciada hai xa 5 anos. Donde fomos dando pasos, efectivamente, para proceder a esa racionalización. Non era normal que a Diputación tuvera e dependeran dela hospitais no século XXI. Non era normal que estuveramos dentro dunha fundación como era a Fundación Tor, como tamén creo que ahora tampouco é normal que teñamos órganos dos cales podemos disolver e facer unha administración máis eficiente. En canto aos traballadores, todos pasarán a depender da Deputación. Manteránse nos mesmos postos os da Granxa Galleso Castro, os do Servizo de Medio Ambiente e os do Centro de Artesanía e Deseño. Tendo en conta que hai unha marcada vocación por parte da Deputación de prestar un maior servicio de cooperación e asistencia aos concellos, polo cal é previsible que efectivamente ese servicio se reforce nesa nova estrutura. Facer finca apenas a línea, pero mantendo aquilo que funciona como é a Granxa Galleso Castro, un referente que ademais se está dotando con esa infraestructura tan importante con ese centro de recría, por unha banda, e por outra banda, o centro de artesanía e diseño, creo que tamén un referente na provincia, incluso atreveríame a decir que un referente na comunidade autónoma. Pero ademais, nesta última reunión do Inludes aprobouse a concesión de subvencións para o rural, destinadas aos colectivos veciñais e gandeiros para acondicionar locais sociais, vías, fontes de traídas de augas, curros para gando ou puntos de recollida de plásticos. En total, 59 asociacións de 48 concellos da provincia que reciben axudas da Deputación por valor de 300.000 euros. E se circulan estes días polas estradas da provincia, quizáis atoparon con algunha das novas sinais distribuídas polas reservas da Biosfera, Terras do Miño e Ancares. En total, colocáronse un centear de indicadores en 29 concellos. O proxecto conta cun orzamento de preto de 102.000 euros, financiados nun 66% polo Ministerio de Medio Ambiente e nun 33% con fondos propios. Este pazo rehabilitado hai 15 anos como casa de aloxamento rural atópase nas Terras do Miño, no Val do Neira, en Láncara. O turismo é un dos sectores que se vai beneficiar coa sinalización das reservas da Biosfera. Pois era unha necesidade, non? A xente ven aquí e non sabe que está na Biosfera, nin porque non hai, pois o que falábamos antes das señales, non está nin... Hoxe en día parece increíble, pero 10 anos despois hai moita xente todavía que non sabe que está en territorio de reserva, e é moi importante, é un valor engadido que temos que aproveitar, para empezar hai que sinalizalo, non? En Láncara instalouse un dos primeiros indicadores que delimitan a reserva Terras do Miño. Desta maneira consíguese que a xente primeiro saiba identificar que está dentro dunha reserva e poida empezar a mirar o territorio de outra maneira. O que nos pretendemos que un pouco divulgar e promocionar o territorio das reservas. As sinais distribuiránse nos 26 concellos que pertencen a Terras do Miño, dende Ourol a Láncara, espalladas pola Terra Chá e a comarca de Lugo. E nos 3 municipios da Reserva dos Ancares lucenses, Navia de Suarna, Cervantes e Becerreá, nos lugares de maior riqueza natural, nas estradas provinciais, autonómicas e na autovía do noroeste. Organizacións como a nosa, pois que se pode levar a facer moitas cousas a nivel turístico, de traer xente da fora, de enseñarlles o monte. Das a conocer a zona, é unha maneira de publicitar o bien cultural, o bien natural que ali temos. O proxecto de sinalización das reservas da Biosfera é unha das actuacións dirixidas a garantir a renovación neste ano das declaracións da UNESCO. As posibilidades de inserción laboral dos mozos lucenses van en aumento grazas á axuda da Deputación, aínda que non ten competencias neste eido. Fronte aos recortes educativos dos gobernos central e autonómico que poñen en perigo as bolsas Erasmus, a institución provincial convocará este ano 50 novas bolsas Leonardo da Vinci que se suman as 70 que xa ten en marcha. Os beneficiarios realizarán prácticas en empresas de Belfast, Cork, Florencia, Módena, Praga, Viena e Lisboa.
O Pazo de San Marcos foi o escenario da primeira toma de contacto co seu futuro inmediato dos mozos que obtiveron unha bolsa Leonardo da Vinci. Ali recibiron información e aclararon dúbidas. La verdad, porque ahora mismo aquí, bueno, hay un índice de paro muy grande, la gente joven no está consiguiendo trabajo, entonces, bueno, ya te digo, para conseguir trabajo, o si no por lo menos para formarme, está muy bien, la verdad. No, presenteime primeiro estas becas porque o panorama por aquí está un pouco escuro e sempre é unha alternativa poder ir fora a estudar ou traballar. Son titulados universitarios e de formación profesional que agardan a oportunidade de perfeccionar a súa formación en empresas europeas. O período de práctica será de 3 meses. Yo hice el ciclo superior de técnico audiovisual de producción de radio, televisión y espectáculos. Me gustaría, una vez finalizada la beca, encontrar un trabajo relacionado con lo que estudié y lo que he trabajado, y si fuera posible aquí en Lugo, pues mucho mejor. Estoy licenciada en Económicas y tengo un máster en Innovación y Desarrollo. Y escogí el sector de medioambiental porque me parece un complemento muy importante a la innovación, a la economía innovadora, con un poco de preferencia por el medio ambiente. Me interesaba bastante o Reino Unido para medrar un pouco no terreno laboral. Supoño que irei a unha empresa do eido audiovisual, espero que algo relacionado co son, que é o apartado que máis me gusta a min, moitas ganas de marcharse. A maioría deles viaxará a finais de xaneiro cara a Europa, coa mesma ilusión que o fixeran hai 2 anos os bolseiros do programa medioambiental Lugo 2. O primeiro mercado de Nadal da Deputación, Merca o Teu, pechou as súas portas cun balance moi positivo. Durante estas datas, as 14 casetas que puxeron á venda produtos agroalimentarios e artesanais en San Marcos facturaron un total de 25.000 euros. Na súa clausura, o presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, fixo entrega do talonario de 400 euros á firma Coquito Carola, gañadora a mellor caseta decorada no Feiral. Na xornada, sorteouse tamén a cesta con produtos autóctonos e artesanais, entre as persoas que adquiriron algún artigo no mercado que foi parar para esta lucense. Estes foron algúns dos xoguetes recadados coa venda do CD solidario Cantos de Nadal, composto e producido por Eloi Caldeiro, e cuxa grabación participaron os alumnos da Escola de Imaxen e Son da TIC. Caldeiro, músico e director de Sons Galicia, acompañado pola vicepresidenta segunda da Deputación de Lugo e representantes de La Voz de Galicia, entregaron á concelleira de Benestar e Igualdade, Ana Abelleira, os agasallos para o seu reparto en Reis aos nenos desfavorecidos do municipio lugués. Os nenos e nenas que participaron nos obradoiros de Nadal organizados polo Centro de Artesanía e Deseño recibiron os diplomas que os acreditan como pequenos artesáns. Con este acto rematou a programación de actividades para rapaces, organizadas polo organismo provincial, co fin de achegar a artesanía aos máis novos e contribuir a conciliar a vida familiar e laboral durante as vacacións escolares. A Deputación tamén organiza estes obradoiros nos meses de verán e Semana Santa. O Concello de Lugo, en colaboración coa Asociación Pepe Barreiro, convoca a 9ª edición do concurso de ferretes do Entroido 2013, con motivo da celebración do próximo enterro da Sardiña, o 13 de febreiro. O ferrete é unha forma de chamar as coplas satíricas que se recitan diante do Concello ao finalizar o enterro. Os traballos poden presentarse en galego cun retrouso composto por unha estrofa de 4 versos hectasílabos. Os participantes deberán presentar o seu texto baixo o pseudónimo antes do 31 de xaneiro nun sobre dirixido á Asociación Pepe Barreiro ou no Concello. Repartiránse 500 euros en premios. Os alumnos de segundo de realización da Escola de Imaxe e Son, tutelados por técnicos e docentes, gravarán este domingo La Verbena de la Paloma. A zarzuela será representada pola Escola de Música de Fingoi no Auditorio Gustavo Freire, a partir das 7 da tarde. Para esta práctica complementaria, os alumnos da EIS empregarán unha unidade móvil, cámaras e material de son. Os veciños de Lourenza renderon homenaxe este luns ao seu fillo predilecto, Francisco Fernández del Riego, ao cumprirse 100 anos do seu nacemento. O histórico galeguista faleceu hai 2 anos en Vigo, onde pasou boa parte da súa vida sen esquecer a súa terra de orixe, a que voltaba sempre que podía. Alí, na súa vila natal, ninguén o esquece. A miña vila é unha vila monástica, no
Coa proxección dun documental sobre a súa vida precedida dunha ofrenda floral e unha misa na igrexa de Santa María de Valdeflores, Lourenzá rendeu homenaxe ao que foi o seu primeiro fillo predilecto. Era un home que sempre foi moi de Vilanova, inclusive escribía como firmaba como Salvador Lourenzá, non, Salvador Lourenzana. Pois teño o honor de compartilo con el, sí. Sí, teño o honor. Esa satisfacción. Foron moitas as anécdotas lembradas arredor do seu busto, na Praza do Conde Santo. No ano 1993, pois, coincidimos nun hotel de Ourense, nunha cena de gala que se entregaban os premios Irmandade do libro. Aquela noite tuve unha sorte de que me sentaron ao lado del. E claro, foi unha velada inesquecible, non? Na ocasión veu aquí ao colegio, o sea, eu estaba no colegio, e, bueno, fixéramos uns murales con toda a vida dele, como nos parecera, marchou máis contento cos murales, que era, o sea, foi encantador, cos nenos, falando con todos. A súa casa e a rúa que leva o seu nome son tan só unha pequena mostra do respecto e admiración que lle profesan na súa terra. Os primeiros anos de casado viven ali, sí, onde naceu el. Porque eu iba a ver, sempre que iba a Vigo, tiñamos longas conversas ali no despacho del, e sempre me falaba de Lourenzá. Foi un home moi amante da súa terra, das súas xentes. O Concello de Lourenzá e a Fundación Penzol organizarán actos ao longo do ano para lembrar datas sinaladas da súa vida. Por exemplo, o 25 de xullo, cando el se subiu ao balcón do consistorio a izar a bandeira de Galicia e tamén a dar un discurso, o Día das Letras Galegas, posto que el foi un propulsor deste día. É un orgullo de que lle fagan agora un centenario. A figura de Fernández del Riego segue ocupando un lugar destacado entre os seus veciños. Esta semana comezaron as visitas guiadas de colexios ao MIL, o Museo Interactivo da Historia de Lugo. Nenos de entre 6 e 8 anos coñeceron as pezas de a obra elexida e gozaron dunha mañá chea de actividades relacionadas co arte contemporáneo. O prazo para a reserva deste tipo de visitas segue aberto. Máxima expectación para ver o que ocultan as paredes do MIL e deixar voar a imaginación coas distintas pezas do museo. Os nenos son seres como moi libres de pensamento, non? Entón deixase levar por realmente polo que ven, sin ningún tipo de prexuicio. A verdade que os nenos sempre responden ben. Non se esperan a topar obras de arte que non señan cadros. E que podemos atopar todo tipo de obras que chaman a atención dos máis cativos. Pero non todo é ver obras de arte nesta exposición. Hai tempo para poñerse mans á obra e intentar converterse nun artista como os 16 que conforman a obra elixida. Unha obra de arte. Unha obra de arte? Sí. E con que? Con cartón e pinturas. Redondos, óvalos e cuadrados. Os mestres sinalan a importancia deste tipo de actividades para inculcarlles aos nenos o arte dende a infancia. Eu penso que é moi importante que eles mesmos vayan coñecendo todo o arte que temos no noso país e no noso territorio. Sobre todo que vayan con esa ilusión de decir, bueno, pues gústame un museo e quero volver a ver outro museo. Remata a visita e parece que as expectativas dos mestres están cumpridas. Gustamos esta visita? Sí! Volveredes ao museo? Sí! O prazo para a reserva de visitas de colexios está aberto e poderánse realizar até o 15 de febreiro. As escolas deportivas municipais fan unha labor fundamental para fomentar o deporte e promover hábitos saudables a nivel local. Unha das máis antigas da provincia son as de Chantada, que con 18 anos as súas costas seguen a ser todo un referente do deporte en Galicia, acadando que o 60% dos nenos chantadinos practiquen na actualidade algún tipo de deporte. Contan con máis de 500 inscritos na trintena de deportes que ofertan, apostando forte polo deporte base e para todos. Compartimos unha tarde de adestramentos con eles. Que Chantada é un municipio que aposta polo deporte base non é unha novidade.
6 de cada 10 nenos practican algún deporte na localidade. Isto é posible grazas ao intenso traballo que se leva a cabo desde hai 18 anos nas escolas deportivas municipais. Básicamente nace como un servicio municipal dirixido a toda a población para fomentar o deporte. Entón non buscamos seleccións, como vades ver agora nas imaxes, e que xogan todo tipo de rapaces, anos moi bons, e hai rapaces que fan o que poden. Guillermo coordina desde os seus inicios estas escolas, pero tamén sabe o que é traballar na pista cos chavales. Colámonos nun dos seus adestramentos de fútbol sala da categoría Alevín. Venga, esa conducción, non mires o balón, pase co interior, ese control, ca planta orientado, control orientado, vamos. Empezamos cos elementos técnicos básicos, conducións, golpeos, regates, tiros, imos incrementando o nivel de dificultade e de adestramento pois a medida que van incrementando as idades. E que nestas escolas fórmanse os nenos desde idades moi tempranas que aprenden a xogar o seu deporte favorito. Desde que me regalaron o primeiro balón xa tiña un can que xogaba comigo e entonces pois gustoume tanto que en segundo apunteime xa. Es un espacio para mí, para entrenar, para saber máis de fútbol. Queren chegar algún día a ser como os seus ídolos. A Leo Messi. Leo Messi. Quero parar como Iker Casillas. Saben que para ser un dos mellores hai que adestrar duro. Hai que entrenar mucho e darlo todo nos partidos. Pois moita habilidade co balón, rapidez coa conducción de balón e un bo comportamento. Entrenar duro. Eso sí, sen esquecer os estudos. Después de estudiar, bajamos a entrenar. Y después de que acabemos los entrenamientos, a hacer los deberes. Quen sabe se algún día quizáis cumpran o seu sono. Sen embargo, a canteira é un obxectivo secundario para estas escolas. Aquí o importante é que se divirtan ca práctica do deporte. Mais que xogar ben, o que tratamos é de conciencialos que hai que pasalo ben, estar cos amigos, viaxar, coñecer sitios, coñecer novos compañeiros, participar no deporte escolar. Ademais do fútbol, as escolas deportivas de Chantada ofrecen aos rapaces 20 deportes de disciplinas moi dispares. A diferencia doutras escolas, poden practicar ata 3 diferentes. Laura está inscrita en 2. E me dedico a patinaje artístico e a gimnasia rítmica. E os pais encantados. Porque é unha forma de facer deporte, relacionarse entre eles, fora do ámbito escolar, aprenden a compartir cousas. Pero non só os pequenos beneficianse deste servizo público. Entón temos máis de 350 rapaces, máis de 150 adultos, e despois aparte temos os discapacitados do colectivo Ardeme, e temos máis ou menos medio centenar de xente de terceira idade, maior de 60 anos. E iso que, como en todo deporte, tamén sofren os recortes da crise. Todos os servicios vense recortados, pero, bueno, tratamos de optimizar o que temos e, bueno, vamos tirando, que remedio nos queda? Pois que sigan tirando así de ben. O Museo Provincial acolla a mostra de monicreques da colección de Pedro Lavado Paradinas. Baixo o nome Marionetas e Contos do Mundo Paradinas, convida nenos e adultos a entrar no seu particular mundo de ensoño a través desta mostra, que conta con 200 marionetas de todo o mundo. Deste xeito, pódense ver pezas procedentes de Birmania, Sri Lanka, México, Inglaterra e doutros moitos lugares. A exposición está aberta ao público ata finais deste mes. Ofrecémoslles un paseo por ela. Rematamos. Vémonos a vindeira semana. Adeus. Merry-go-round with all the fun of the fair. One day I'm feeling down on the ground, then I'm up in the air. Are you leading me on? Tomorrow will you be gone? I wonder if one day that you say that you care. Say you love me madly, I gladly be there like a puppet on a string. I may win on the roundabout.